Do Concello de Vilaboa vai falar de madamas e galáns do entroido de Vilaboa. Boas tardes. Avisarvos que tardarei probablemente uns 5, 10, 15, 20 minutos en controlar os meus nervios. Entón, cando remate o meu tempo, xa controlarei os meus nervios. Eso que ten tocar en dos Imos alá. Ben, avisarvos que o que vou a soltar, por dicirlo así, non queirades ir para o ano que ven a Vilaboa a ver este entroido que vos vou a describir, porque non existe. Digamos que o entroido que hai hoxe en día, e que podedes ver na pouca bibliografía que hai sobre o tema, digamos que nos últimos 80 anos foise edulcorando, perdendo realmente, temos o continente, pero non temos o continuo. Entón, bueno, o problema que teño eu é que, para empezar a falaros deste entroido en concreto, pero supoño que tamén para diferenciar o que é o urbano, eu necesito, polo menos, facer como unha especie de contextualización, sobre todo do que é o período de entroido. E digamos que se o entroido en sí, coa súa personalidade moi marcada, digamos que para min hai que incluíla dentro do que son as mascaradas de inverno, realmente de toda Europa, realmente, sobre todo no que serían meses de decembro, xaneiro, febreiro, pero estes, a súa vez, creo que hai que metelos dentro dun período un pouco maior, que sería, que de feito creo que o único que fai unha descripción dun entroido e que fala, inclúe no seu estudo do entroido os seráns. Digamos que para min é fundamental marcar ou enmarcar o entroido dentro do que sería o tempo dos seráns. Os tempos dos seráns hai, digamos que, uns que teñen un comezo máis ou menos difuso, que sería, tendo en conta o partindo dende a última festa de verán, oscilaría entre os meses de setembro, outubro, e despois hai outros que si xa teñen unha data bastante fixada, o que sería o comezo, e normalmente unha das datas que se repiten, non sei na zona de Ourense, unha das que se repiten sobre todo sería o San Martiño, o período empezaría en San Martiño, o día de San Martiño, 11 de novembro, e este período de seráns rematarían, curiosamente tamén en toda Europa, rematarían o martes de entroido. Os seráns, os fiadeiros, fiar, sobre todo o liño, remataban sempre en toda Europa o martes de entroido. Digamos que dende San Martiño ata martes de entroido, digamos que para min sería como unha división básica do ano, que sería o tempo do inverno, e despois o resto do tempo, que xa empezarían as festas de verán. E para min, digamos que unha das cousas que caracteriza o que lle dá personalidade a este período, a este tempo, sería o feito que os organizadores, digamos que se manifestan neste período, manifestanse os grupos de idade e os grupos de sexo, sobre todo, en especial as mozas solteiras e en especial os mozos solteiros. En concreto, digamos que nos fiadeiros, realmente as que destacan na súa organización serían as mozas solteiras. Son elas normalmente as encargadas. De feito, entran, normalmente son axudadas polos casados, os novos casados, e en moitas ocasións entran en conflicto cos intereses dos mozos solteiros, que, por dicilo así, elas o que querían era
que mozos das bisbarras villeran aos seus fiadeiros e, evidentemente, os mozos do lugar, eles non querían competencia, pero sí telas aseguradas as da casa, por decirlo así, e ao mesmo tempo moverse eles, mobilizarse e picotear nos outros seráns, vale? De feito, poño un caso en concreto bastante indicativo que, por exemplo, creo que nas Neves, ahora mesmo o dato non recordo, que os vellos do lugar axudaron ás mozas a ter un lugar para facer o seu serán, e os mozos do lugar yo destruían unha e outra vez, non lles interesaba o tema. E curiosamente, se nos fixamos neste período, son as mozas as que están fixas no seu lugar, non se moven, e son os mozos os que en grupo, os mozos solteiros, os que se moven de un lado a outro. Curiosamente, despois no verán, cando empezan as festas do verán, non é que sexa ao revés, é que as mozas tamén se mobilizan, son elas as que en grupo ian ás diferentes festas e ás diferentes romerías. E normalmente, inda que ian xuntas cos mozos, normalmente estaban bastante marcados, elas por unha banda e eles por outra. Ben, digamos que nos fiadeiros tamén onde digamos que organizan farsas, pequenas obras de teatro, pero sobre todo moitas farsas que despois son exactamente idénticas aos que despois aparecen ou reaparecen despois no que é nos días do Entroido. Tamén aquí se ensayan os reis, digamos que dende os fiadeiros organizanse os grupos e finalmente os grupos, os bandos, por decirlo así, de reis saen dende eses fiadeiros a recorrer. E unha vez que pasa o período dos reis é cando en Vilaboa en concreto empezaban a organizar xa o Entruido. O Entruido en concreto no barrio da Cardiña de Sant Radán de Cobres, que hoxe en día é, digamos, un dos lugares onde ainda manteñen a tradición máis forte, arraigada. Eles elixían unha data contigua realmente o día 8 de xaneiro, que hai unha festa que se chama o Santo Nombre de Jesús. E digamos que aproveitaban a partir dos reis, unha vez que finalizaban a organización dos reis, empezaban a organizar xa o Entruido. Feito, puñan nos carballos cartéis onde anunciaban o comezo do Santo Entroido e cousas polo estilo. Ben, o importante en concreto do Entroido é que é exclusividade, en canto á organización, é exclusividade dos mozos solteiros. Son eles, polo menos aquí, os únicos que son os encargados de montar e de organizar o Entroido. E claro, isto me leva, daí a introducción, que non sei se malón ou non, sinto, pero para mí é fundamental, porque se digamos que para o Entroido urbano todos nós dispoñemos das ferramentas para interpretar, todos nós de maneira consciente ou inconsciente sabemos como son, participamos neles ou os vemos habitualmente, sabemos, digamos, cales son as críticas, participamos desas críticas, sabemos como se organizan, etc. Pero claro, faltanos os medios para entender eses entroidos de aldea, dos lugares. E para min é fundamental entender o que antes era ser un mozo, que era ser mozo e a importancia que podía ter. Entón, máis ou menos, digamos que a idade variaba, pero oscilaba alá polos 17 anos aproximadamente, ata que un casaba, ou incluso os solteiros ata aproximadamente ter 40 anos, a partir de aí xa era un home, ainda que se estivera solteiro. Hoxe en día, o tema anda por aí. Entón, de feito, ser mozo ou converterse en mozo, entrar nese grupo de mozos, digamos que moitas veces era cando un empezaba a traballar,
E así, unha anécdota de un veciño de Campo Lameiro, non? Dicía que os mozos maiores nunca lles deixaban nas festas invitarlos cos cartos que evidentemente lles deixaban os pais, non? Entón, para eles realmente era non era que fora vergoñento, pero sempre eran os invitados, non? Polos que xa tiñan cartos, non? Entón, el se lembra con orgullo, de feito, de que cando empezou a traballar, por fin, nas festas, puido invitar el aos demais, non? E non ser invitado. Entón, para el, digamos que era... xa era un mozo, xa era un mozo. E ser mozo implica, digamos que automáticamente tes uns dereitos e uns deberes, digamos, que tes dereito, pois, nada, a ir cos mozos, a ter moza, ir polas festas. Tamén, no momento en que houbera pelexas, que evidentemente todas as festas de verán remataban con pelexas, todas, absolutamente todas, tan pronto el veía que alguén do seu grupo era atacado, el tiña o deber de acudir. E ao mesmo tempo, se el era víctima, el tiña o dereito a que os demais o defenderan, non? Despois tamén, digamos que se sustanciaba de alguna maneira o feito de ese grupo, como ente real, era que, por exemplo, cando morría unha moza ou un mozo, automáticamente todos os demais tiñan que escotar, poñer cartos para, digamos que, pagar a uns músicos e acompañar ao defunto ou a defunta, non? E tiñan que ser eles os que pagaran iso. Tamén, no caso dos homes, dos mozos solteiros, digamos que despois había o período dos quintos, que, digamos que, daquela entraba na mili, digamos que con 19 ou 20 anos, e de feito, en Vilaboa facían os quintos, facían un baile, non? O baile dos quintos, onde invitaban a todos, e eles escotaban e invitaban. O que pasa, comento isto porque aproveitaban tamén para facelo na época do Entruido. Entón, paso xa a comentarvos, non? Que eran eles os que organizaban o Entroido, de feito chamábanse socios, tamén se chamaban confrades, formaban unha compañía, e digamos que de feito, tanto é así que houve un ano en concreto en que foron as mozas as que eles non organizaron e decidiron elas facelo, pero era unha excepción, e outro ano foron os casados, os novos de pouco, os casados de pouco os que o fixeron, non? Si é importante isto, despois probablemente o repita, e é que estes casados de pouco tiñan un controlaban aos mozos, o sea, que deixábanos facer, pero tamén, en caso de que non fixeran, interviñan eles. Quero tamén que, a parte que vos fixedes nos mozos solteiros, que vos fixedes despois nos casados de pouco, os casados novos, porque despois van a intervir tamén, non? Había uns cabecillas, chamados tamén o mayordomo, que eran os encargados de dirixir e de organizar e de buscar aos danzantes, que no caso de Vilaboa, para aqueles que non coñezan, eran as madamas, os galáns, as de blanco como din eles, e as aldeanas. Digamos que as aldeanas, pouco a pouco, realmente eran as roupas de labrego de antes, e claro, cos anos, co uso nos entroidos, etc., digamos que esas roupas foron desaparecendo e elas tamén foron desaparecendo, non? Despois introduciron as andaluzas, ou tamén chamadas as artistas, pero, bueno, digamos que antes o básico era madamas, os galáns, as aldeanas, as de branco, que tiñan unha vestimenta un pouco diferente, e todos eles eran mozos solteiros, incluso moitos con 14 anos, 15 anos, e de feito os socios, que eran os encargados, tiñan que elixir ben a estos, porque tiñan que ser moi bons bailadores, moi bons. No caso das madamas, tiñan que ser rapazas
vou ler, tiñan que ser altas, unha muller moi plantada, unha muller completa, que tuvera, literalmente, tuvera boa delantera. Despois explico por qué, a parte da razón obvia, había outra, non? Iso, eu bailaba ben, e ainda non era fea, que era guapa. Entón, de feito, había algunha que non era bonita, pero claro, despois xa me explicaban que o motivo era que, vale, non era bonita, pero era da casa rica, e iso despois veredes por qué, que ten importancia. Entón, pedir ás madamas, tamén aos galáns e ás aldeanas, pero sobre todo ás madamas, era realmente un ritual, os mozos tiñan que ir ás casas dos pais, unha vez que decidían as víctimas, tiñan que ir ás casas, e tiñan que convencer aos pais para que deixaran ir as súas fillas como madamas, non? Entón, bueno, digo, os pais facíanse derrogados, de feito era como un honor pedirlle a un pai, a unha nai, a unha madama, cunha filla fora de madama, non? E, de feito, moitas veces obrigaban aos mozos a volver unha e outra vez. Os pais dicían que non, ou fala co pai, ian ao asunto do pai, fala coa nai, ian ao día seguinte asunto da nai, pero digamos que non é algo anecdótico, senón que era por norma, sempre, de feito, xa me dixeron que para conseguir algunha das rapazas que fora, tiñan que ir polo menos 6 ou 7 veces, non? E era o protocolo, o sea que iso era, xa sabían que tiñan que facelo, non? Convencelos. E claro, moitas veces o motivo que me daban era que, bueno, que era un gasto para a casa. Pero despois, a medida que vas insistindo, indagando e van soltando algunhas frases, vas te dando conta que, aparte diso, aparte dese xogo que se montaba, para os pais, e cando digo os pais, realmente digo para a casa, mandar a unha filla, insisto, en menor grau aos galáns, aos rapaces, as aldeanas, mandar a unha filla como madama ao entroido era un prestixio, e para a casa, efectivamente, era un gasto, pero a parte de, digamos que hai sentimentos contradictorios, é un prestixio, é un gasto, pero ao mesmo tempo é un descontrol en canto ao control da filla. Vouno dicir de maneira grosa, digamos que hai unha pérdida de control parental sobre a sexualidade, sinto dicilo así, pero sobre a sexualidade dos fillos, non? O sea, digamos que mandar a un fillo ou unha filla ao entroido implicaba de que no bando, durante eses días, intimaban, e evidentemente a casa non controlaba a ese fillo con quen ia despois, porque en bastantes ocasións deronse lugar a parellas que despois casaban, non? De feito, moitos pais negábanse pola forza a que os fillos foran, porque sabían que no bando, no caso dunha rapaza, sabían que no bando había un rapaz que ela quería ser noiva del, el noivo dela, e eles non querían que ese rapaz, porque a casa era pobre ou polo que sexa, que entrara en contacto con ela, non? E negábanse, teñense negado a iso. Despois tamén, evidentemente, había o xogo contrario, non? De que si veían que o individuo que ia ir de galán con ela era dunha casa rica, evidentemente aceptaban rapidamente. Despois, digamos que nese xogo de sí, non, non, sí, tamén entraba o feito de dicir non, pero na casa xa decidían que sí. Entón, desde ese mesmo día, en secreto, recorrían as 3 parroquias a pedir roupas e ouro. E por iso o da dianteira, non? Que tanta importancia lle daban, non? E é que, dadovos conta que unha casa presentar a súa filla a un entroido con
o peitoril, que non sei se coñecedes, se vistes algunha foto, despois pasades por baixo pola exposición, o que hoxe en día é fantasía, son colares de fantasía, daquela era ouro. Tiñan que ir a recorrer todas as casas das parroquias a pedir o ouro, e claro, canta máis potencia tivera a casa, máis amistades tiña, máis familiares tiña, a máis casas podían acudir para acumular ouro, non? E despois presentaban a esa filla con un peitoril cheo de ouro, e despois tamén lle daban moita importancia aos sombreiros, non? Moi adornados, e en algúns casos eran realmente enormes, non? De feito, a xente despois comparaba, non era só comparar o baile, non era só comparar se unha é máis guapa que non, senón tamén se fixaban niso, non? Directamente miraban ao peito desa rapaza e miraban ese ouro que tiña, non? E de feito, teñense dado casos de madamas, rapazas, de incluso quedar enfadadas entre sí, justamente porque unha tiña máis ouro que outra, non? Bueno, dicir que no caso das madamas destaca ese peitoril, ese sombreiro, os galáns tamén lle chaman ir de pano, porque era unha das cousas que caracteriza o seu traxe, aparte do sombreiro menos exuberante que o dela. Si, fundamental, os galáns son acompañantes das madamas, non poden deixalas soas. De feito, é unha vergonza deixar a unha madama sen bailar, que el se vai a bailar con outra rapaza, que a mellor incluso é noiva del, pero ainda así el non podería deixar a súa madama sen bailar, é unha vergonza. As de branco, as aldeanas, que tamén lle chaman ribeiranas, que eran tamén as encargadas cando van por casa pedir ouro, as gitanas, como dixen, e paso xa unha vez posto sobre a mesa os diferentes elementos, paso xa, por fin, controládeme, pasamos aos días, non? En Vilaboa hai o sábado pola noite había un baile, despois xa sería domingo, luns e martes pola mañán. Eses 3 días sería para recorrer toda a parroquia e ir polas casas e tocar diante, pedir permiso, tocar, e mentras tocan pedir cartos, pedir ovos, despois os da casa tamén os invitaban, e despois lanzar os vivas, non? Unha vez que os da casa aceptaban, bailaban un par de pezas, normalmente unha jota, unha muñeira, un paso doble, e despois lanzaban os vivas, as mozas, as madamas tiñan un bolsiño, entón teñen como un confeti, e o lanzan á xente, e lanzan os foguetes, non? Que é fundamental, todo isto é fundamental. Os vivas, os foguetes e o confeti. De feito, teñense enfrontado diferentes bandos, porque no mesmo ano se podían formar varios bandos, non? Teñense, de feito, enfrontado literalmente con fogo de artillería, casi diría, porque se lanzaban uns aos outros os foguetes. Despois, ao cruzarse, picábanse no baile, porque, claro, diante dunha casa, cada bando quería demostrar que eles bailaban mellor. Os gaiteiros que os acompañaban tamén querían ser os mellores e destacar sobre os outros, non? Quero insistir no tema do prestixio, de quedar uns por riba dos outros sempre, non? Vale, deixei para agora outro elemento fundamental. Si digamos que todo, en canto aos personaxes, os de bonito, son o que destaca é a madama, e todos os demais, tanto os galáns como incluso as aldeanas, digamos que realmente están, non sei como dicilo, para coidar a madama, non? Entón está a madama, que é a que máis destaca, e despois están os vellos do entruido, ou os entruidos vellos, que serían a típica máscara con roupa vella, que tiñan que ser, por certo, paisanos potentes físicamente, levaban caretas, pois podían ser trapos, unhas caretas de vixiga de porco, unha pelexa de crava, que máis, ou tamén máscaras de cartón, ou incluso pintados, non, as caras. Roupa bella, chepas, etc. Non se poden descaretar, dá lugar a
unha reacción moi forte. Poño aquí un caso para ver, non é de Vilaboa, en concreto é de Ribeira de Piquín, chamase esta máscara, chamase Aparicio, e acompañaba aos reis. Neste caso dicían que, según creencia vulgar, está en castelán, es inviolable, y si alguien le quita la máscara exponiéndole a la vergüenza que supone el verse descubierto, puede matarlo en la seguridad de no penar por ello en la otra vida. Evidentemente vou a un caso moi extremo, pero refirma que non se pode descartar a un vello. É fundamental este dato. Os vellos de Entruido, os entruidos vellos, son os casados novos. Non son solteiros, son casados novos. Recordádeo, sobre todo, para cando describa o que é a corrida do galo, non? Porque aí é onde van a ser os protagonistas xunto coas madamas. Despois levan paus, gallas, barquíns cheos de borralla. Despois hai outras máscaras que, bueno, xa desapareceron. Había vacas destos 3 homes cubertos por unha manta, con uns cornos. Despois os vellos tamén son, como son os enmascarados, son os que teñen permiso cando van polos quinteiros das casas, cando van polas casas, son os que poden entrar nos quinteiros, poden entrar directamente nos galiñeiros e roubar ovos, e incluso nas casas onde estean facendo o cocido, entrar, coller a cacheira, todo o caixa de carne e deixar un zoque dentro a cocer, vale? Pero digamos que era unha das cousas típicas deles, pero había que deixarlos, tiñan esa licencia, sí. Ben, paso ao martes de Entruido, controládame. O martes de Entruido hai un torreiro, un lugar, unha chan, onde forman cunhas cordas, cunhos adibais, forman como un círculo, cunha portiña, e aí é onde o martes pola tarde, van a bailar as madamas. Hai un palco ao lado, vai haber un padricador, como ti ben dixeches tamén en Salcedo, e digamos que aquí son os vellos os que traen o galo, son eles os que traen o galo. Primeiro chegan as madamas, os galáns bailan, despois os músicos saen e van a buscar aos vellos e os levan ao sitio, ao torreiro. Os vellos que son eles os que traen o galo. Tamén van ser eles os que ao final da noite coman ese galo morto. Ben, eles son os que van a defender, vai a ter lugar a corrida do galo, eles son os que defenden ese galo, que vai estar enterrado coa cabeza por fora, e eles son os que están ao redor, e aquí distinguen claramente cando rouba o galo alguén do lugar, cando rouba alguén de outra parroquia. Por exemplo, os de Domaio, por exemplo, os de Vilaboa, San Martiño de Vilaboa, ou, digamos que, evidentemente, o xogo estaba en deixar a un socio ou a alguén do público do lugar en que collera o galo, o arrincara da focha, sair escapando, sair a correr, a todo correr, e o xogo era ese, non? Os vellos do Entruido tiñan que alcanzalo e quitarlle ese galo, non? Aí non había represalias, era ese o xogo. Outra cousa era cando os que viñan eran os de fora, do Maio, insisto, ou os de San Martiño de Vilaboa, de outra parroquia. Aí literalmente non se andaban con bromas, tan pronto alcanzaban a un individuo e lle daban literalmente unha malleira, pero de terse roto pernas, brazos, etc. Ben, está despois o padricador, tamén enmascarado, súbese ten un púlpito, un palco, tamén, digo, enmascarado, e é o encargado de lanzar o sermón do galo. Realmente ten dúas partes, o sermón do galo, que é un texto fixo, e despois a padricación, que variaba de ano en ano, non? E o sermón do galo
Decideme como vou, porque igual non podo soltalo. É un texto fixo, é isto, pero bueno, é un texto fixo en castelán, polo texto en sí, sobre todo por algunhas palabras que aparecen, o texto é bastante antigo, non? É bastante antigo. É unha pena que teño fragmentos, insisto a xente cada vez que falo con eles, é unha pena non ter o texto completo e recuperalo, non? Despois está a segunda parte, non, do sermón, o que sería esa padricación, onde o padricador o que facía era un control crítico desa comunidade, non? Dese lugar. E, digamos, que todo o que pasara nese ano na aldea saía a relucir aí, en verso, evidentemente o público expectante a ver a quen puñan literalmente a parir aí, non? Realmente era como unha especie, de feito, algúns equiparaban realmente a como se fora unha cornetada, non sei se coñecedes as cornetadas cando un viúvo se casaba con unha solteira, entón automáticamente os da aldea formaban un grupo, ían á casa onde estaban, e con cornos e con, bueno, facendo ruido de todo tipo, e es boicoteaban durante, normalmente creo que eran 9 días, sí, a cerrada, e de feito despois facían incluso bonecos con eles, os queimaban, realmente tiña certa semellanza ao que fan despois no Entruido, non? Ben, e aquí, no caso do padricador, si é fundamental a aparición do público, porque o público era moi crítico, e de feito, primeiro pensei que era unha pequena anécdota, pero ao final resultou ser que era algo, era sistemático, e era que chegaba un momento en que ao padricador o botaban abaixo do palco, empezaban a banearlle o palco e o botaban abaixo. O que eu pensei, a primeira vez que o escoitei, paseino por alto, e curiosamente despois, nunha descripción que hai dun entruido en Valga, do ano 1911, onde tamén aparece unha corrida do galo e aparece un padricador, curiosamente aí tamén o facían. Tamén, ao final da padricación, botaban a ese padricador, o botaban abaixo, abaneaban o palco e o botaban abaixo, non? Que tamén me lembra, en certo modo, ao que fan despois cos maios, o que facían antigamente cos maios, que era destruílos, maios onde tamén se criticaba normalmente a xente, e despois, unha vez que finalizaba ese día, os destruían, e daban unha malleira tamén ao propio maio, e o tiraban, creo que, dunha das pontes, se non me equivoco, das pontes ao río, non? Pero refírame que, digamos, que ese permiso que tiña o padricador de criticar a xente remataba nese momento, vale? Cando botaban literalmente abaixo ao chan. Ben, debo dicir que outro elemento que se perdeu, xa estou finalizando, sería a danza do galo. Despois do padricador facían a danza do galo, insisto nisto, porque aparece aí en Xacarandaina, nun disco do ano 90, ten unha peza titulada A danza de Antroido de San Adrián de Cobres, e evidentemente non quero entrar en polémica, pero para min é unha jota, é unha muñeira que fusionaron e o presentaron como a danza de Antroido de San Adrián de Cobres, non? E é que digamos que a xente que recorda a danza do galo, incluso mo chegaron a cantaruxar, é un fragmento que se repite unha e outra vez, e é ni máis ni menos que unha frase dunha danza de espadas. O fragmento ese, e aparte, escúitalo e automáticamente dis ou a de Redondela, ou a de Marín, ou as antigas de Pontevedra, non? E de feito, cando unha das señoras que me describe como eran os pasos, pois realmente tamén os pasos son as dunha danza de espadas, e nunha das referencias incluso dunha dos primeiros barrios en que desapareceu a tradición, que en Santradán, no ano 20, máis ou menos nos anos 27, daquela interviña na propia danza,
aparecían espadas. As madamas, normalmente eran as madamas as que tiñan unha espada na man e eran as que os demais facían esa danza, non? Facían unha roda, soltábanse, coas mans agarradas uns aos outros, enlazábanse uns debaixo dos outros, quedando cos brazos cruzados, volvían a desentrenzarse e volvían a facer unha roda. Entón, tanto as figuras como a presencia de espadas, como a propia melodía e despois os movimentos de pés, digamos que podo garantir de que iso era unha danza de espadas, que é unha pena realmente debido a que son tan poucas as que hai que non se recupere, non? Esa en concreto. E finalmente o elemento máis importante do martes de Entroido, que é o colofón, que sería entón, os baile previo, a corrida do galo, a padricación, a danza do galo e, finalmente, temos a morte do galo. Ben, a morte do galo hai tres variantes. Ben, unha é unha das parellas collidas da man, neste caso en concreto, el coa espada, facéndolle reverencias ao galo, é o que mata ao galo, é o que lle corta o pescozo. Outra das variantes sería elixir aquela madama a que mellor bailara, a máis guapa, encintala, poñenlle unha cinta, acompañada tamén do seu galán, cunha espada, e tiña que intentar matar a ese galo. E despois, confúndome, era ela únicamente, digamos que unha das versións é ela únicamente encintada, intentando matar ao galo. E despois a terceira sería ela efectivamente acompañada e encintada, e os dous avanzando cara ao galo e matando. Insisto, nunha versión é el o que leva a espada, sen encintar, noutra é só a madama cos ollos vendados, matando o galo, e na terceira, outra vez collidos da man, e é ela, neste caso, a que o mata, non? Finalmente, esa parella que mataba ao galo, facían, como dixeron nun dos lugares, facían como unha especie de parodia, ou non, como se fixeran un bautizo. A madama dabanlle un boneco de palla e era xusto aquela que matara o galo e facían como unha especie de bautizo, con un boneco de palla. Xa finalizo dicindo que, despois, o domingo de Peñata, ou senón outro domingo calquera, ou senón incluso o domingo de Pascua, facían o que lle chaman a morada, que sería unha enorme comedela, con carne aparte de terneira, xa non de porco, sino de terneira, que era só exclusivamente para os danzantes e os socios, que pola noite xa un baile para todos. Dicirvos que o que vos dixen de a corrida do galo, só dicirvos que na corrida, esa típica corrida do galo con os entruidos vellos, casados novos, perseguindo aos que rouban o galo, repítese case idéntico en Mecerreyes, Burgos, e en Quins. Pero, en vez de galo, o que perseguen é unha coroa. Pero tamén son en Melón, efectivamente, hai un rei, hai unha coroa, e son os danzantes solteiros os que rouban a coroa, e son os soldados casados novos os que defenden ao rei, que, despois, cando regresan a casa, invírtense os papéis. E despois tamén, en canto a matar o galo, as madamas ou as mulleres, casi idéntico, Valdivielso, Burgos, e Poza de la Sal, Burgos. Ahora me paro, vale? Bueno.